Medio ambiente, también seguido con medio ambiente, agua de suministro. Aplica atender el barrio 2022 a casi 260.000 contribuyentes, un barrio de residencia, para un nuevo aparcamiento en Galicia. Dar apoyo financiero a la tecnología que se desenvolve en Galicia para ayudar a que llegue un mercado. Es un compromiso de creación, pero es un compromiso de comercialización. Desde 6 años, y prácticas ambientales, como pueden ser gestiones que tenían que ver con recogida del ISO, millones de euros que no se declararán, fueron aflorados por los servicios de inspección, aflorados. Consejo de Medio Rural, un importante acuerdo relacionado con la política agraria común APAC para el año 2023. Acordamos convocar unha nova edición da PAC, 217 millóns de euros, é un 10% máis que a última convocatoria pechada, e ademais se reformula en parte a súa filosofía, baseada pois, na experiencia das convocatorias anteriores. Esta nova convocatoria non se vai centrar tanto nos requisitos que hai que ter para acceder ás axudas, sino moito máis imos orientar a consecución de resultados concretos con estas axudas, ao final adaptarla aos novos tempos, aos novos escenarios do noso rural para poder chegar, é o objetivo desta nova convocatoria, a máis de 25.000 agricultores e gandeiros galegos. Estes 217 millóns de euros se dividen en dous bloques, o máis importante, 170 dirixido a axudas directas, os agricultores e gandeiros, e outros 47 dirixidas a fomento de accións que teñan que ver co desenvolvemento rural. Lles desglose estes 47 millóns, que son os máis novedosos, 27 axudas agroambientais, aquí imos incluir a agricultura ecolóxica, cada vez con máis pulsanza, e, polo tanto, máis demandante de axudas, e de xeito triplicamos as axudas do ano 2022, serán 3 millóns de euros, e pasa a haber 9 millóns de euros dirixidos a axudas para o fomento da agricultura ecolóxica. Saben que este ano as solicitudes superaron con moito as cantidades disponibles e, polo tanto, este ano se triplicarán, de acordo co compromiso da Consellería de Medio Rural, as axudas dirixidas á agricultura ecolóxica. Haberá 18 millóns de euros para pagamentos en zonas con limitacións naturais, onde non se pode desenvolver con normalidade unha actividade agrícola ou gandeira polas limitacións, zonas clasificadas de montaña, sobre todo. Por tanto, hai 18 millóns de euros para apoiar a merma de actividades nestas zonas e 2,2 millóns de euros para axudas forestais. Decía antes que vai haber outras novedades, pois a primeira, a introdución da figura do ecorréxime, é dicir, un 25% das axudas estarán destinadas a premiar prácticas especialmente beneficiosas para o medio ambiente dentro da actividade agrícola e gandeira. Estou falando de fórmulas de pastoreo extensivo, rotación de cultivos, todo iso haberá un 25% reservado directamente para este tipo de actividades. Tamén se establece unha serie de condicionantes sociais para recibir axudas que non existían a toda agora e que teñen que ver con a necesidade ou obligatoriedade de, para acceder ás axudas, cumplir con certas normas en canto a tipo de contratos, vixencia, formalización, sobre todo acreditación de existencia de contratos cando os solicitantes o fan amparándose en que teñen, sobre todo, se son autónomos empregados ao seu cargo, todo iso ao xeito de acreditalos. E tamén haberá pagos complementarios a maiores cando axuda a pida un mozo, sobre todo se un mozo incluído un proceso de remuda, mozo-moza, de remuda xeracional. E, ademais, haberá un plus dun 15% para as mulleres de calquera idade que se poñan a fronte dunha explotación. Estas son as novidades para a convocatoria deste ano, que, insisto, ten unha suba importante de máis dun 10%, ata chegar aos 217 millóns, e seguimos en paralelo co desenvolvemento da campaña PAC do ano 2022, ainda non rematou, ata durante este ano habería capacidade para acabar as medidas que se fixeron o amparo da PAC do ano 2022, pero para darles algún dato, xa se levan pagados máis de 166 millóns de euros e o día 30 de xuño todos os pagos da PAC do ano 2022 estarán completamente rematados. Recordo que o ano pasado, ante as dificultades que había, cando se empezou a carestía das materias primas e dos combustibles que afectaban directamente tamén ao sector agrogandeiro, xa fixemos un adianto dos pagos en xuño do ano 2022 para todos aqueles que solicitaran. Hai que decir que sobre 22.000, 23.000 posibles beneficiarios da PAC do ano pasado, casi 5.000 solicitaron e obtiveron estas pagos anticipados no mes de xuño do ano pasado.